Imaginade por un momento que podemos capturar o mundo enteiro en 3 dimensións cun só movemento. Pois diso vai todo isto. Estamos a falar da revolución do mapeo 3D de baixo costo, unha tecnoloxía que está a poñer o poder de digitalizar o noso contorno ao alcance de moita máis xente. Imos ver de que vai. A ver, soa ciencia ficción, non si? Pois esta pregunta xa non é ninguña fantasía. É a promesa real desta nova xeración de tecnoloxía de mapeo 3D. E ollo, que a cousa vai moitísimo máis alá dos bosques. Nesta análise, imos ver un pouco de todo. Primeiro, que significa de verdade iso de baixo custo. Despois, onde se está a usar esta tecnoloxía, cales son os seus puntos débiles, as solucións enxeñosas que se están a atopar e, por suposto, que nos espera no futuro. Moi ben, empecemos polo principio, polo miolo de todo o asunto. A etiqueta baixo costo. É a palabra que move toda esta revolución, pero é fundamental entender o que significa de verdade, porque como imos ver, non é tan sinxedo como parece e ten moita miga. A clave de todo está aquí. Baixo custo non quere decir barato como cando compramos algo no supermercado. É un concepto relativo. Todo depende de con que o compares. En este caso, a comparación é cos equipos profesionais de topografía, que poden custar literalmente centos de miles de euros. Para que nos fagamos unha idea, imos poñer un exemplo que seguro que soa familiar. Un sensor LIDAR, que basicamente lanza pulsos de láser para medir distancias e crear un mapa 3D, pode atoparse en algúns móviles ou tabletas por arredor duns 1.000 euros. Agora, atención ao primeiro salto. Un sensor como este, o Velodyne VLP16, que nos estudios aparece constantemente como un exemplo de baixo costo, xa roda os 5.000 euros. A cousa ponse seria. E esta cita do estudio original creo que o deixa clarísimo. Compara o prezo destes aparellos co dun coche. Así que quede claro, cando falamos de baixo custo no mundo profesional do mapeo 3D, seguimos a falar dun investimento moi importante. Vale, xa entendemos mellor o tema dos cartos. Agora ven o bo. Para que se está a usar todo isto? Onde están estes sistemas marcando a diferenza de verdade? O interesante desta táboa, que é unha simplificación dos datos da investigación, é que nos amosa dúas tendencias moi claras. A gran maioría das aplicacións concéntranse en dúas áreas: a vixilancia e inspección de infraestructuras, sobre todo con sistemas móviles que van por terra, e a silvicultura, principalmente con drons. E o crecimento no campo da vixilancia é unha pasada. Este gráfico, que sai dos datos do estudo, mostra como o número de publicacións científicas sobre o tema se disparou nos últimos anos. E por qué? Pois porque temos infraestructuras cada vez máis vellas, e o cambio climático obriga a vixialas máis a miúdo. Esta tecnoloxía é a ferramenta perfecta. No sector forestal pasa algo parecido. Aquí o importante non é ter unha imaxe perfecta de cada folla dunha árbore. O que se valora é ter datos suficientemente bons o máis rápido posible. Os aparellos que se levan nunha mochila ou os drones permiten avaliar a saúde de zonas enormes de bosque dunha forma super eficiente. Prima a velocidade sobre a precisión milimétrica. Pero claro, non todo é un camiño de rosas. Apostar por tecnoloxía de baixo costo significa aceitar certas condicións e enfrentarse a problemas que non sempre se ven a primeira vista. Aquí temos a comparación directa, a balanza de sempre. Por un lado, os sistemas de baixo costo son máis accesibles, pero a calidade dos seus datos é máis baixa e vense máis afectados polo tempo que fai, por exemplo. No outro lado, os sistemas de grau topográfico son a referencia, a máxima calidade, pero o seu prezo é prohibitivo para moitísimas aplicacións. E logo está o que poderíamos chamar a letra pequena. Non se trata só de comprar o sensor e listo. Moitas veces tes que pagar licencias de software, a curva de aprendizaxe dura e a falta de estándares abertos fai que todo sexa máis complicado. Vaya, que estes sistemas están moi lonxe de ser enchufar e usar. Entón, que se fai ante estes problemas? Pois aquí é onde a cousa se pon de verdade interesante. A comunidade investigadora non se queda de brazos cruzados. Está a desenvolver solucións superenseñosas para compensar as limitacións destes aparellos máis económicos. Unha das estrategias máis potentes é a fusión de datos. A idea en realidade é sencilla pero brillante. Consiste en combinar os datos dun lidar de baixo costo con outros sensores máis baratos, como cámaras ou sensores de movimento. Despois, uns algoritmos moi listos mesturan toda esa información para conseguir un resultado final moito mellor do que daría cada sensor por separado. E os resultados son incribles. Como dio o estudo, combinar diferentes fontes de datos pode reducir os erros de posicionamento ata nun 70%. É unha barbaridade.
Isto significa que se poden obter resultados de moitísima calidade con hardware moito máis asequible. E como non, a inteligencia artificial tamén ten moito que decir. Axuda a identificar obxetos automáticamente nos mapas 3D, o que aforra un traballo inmenso. O seu potencial é enorme, pero ten un problema. Necesita moitísima potencia de cálculo. E ese custo computacional é precisamente o talón de Aquiles dos sistemas de baixo custo. Moi ben, para ir rematando, imos botar unha ollada ao que nos espera, baseándonos no que di este estudo, cara onde vai todo isto. Esta liña de tempo resume moi ben a evolución. Vimos da fotogrametría de toda a vida, pasamos ao líder de baixo custo de hoxe, pero o curioso é que a fotogrametría está a volver con moitísima forza, grazas a técnicas de inteligencia artificial super avanzadas. O obxectivo final parece claro, chegar a un punto onde o mapeo 3D sexa de alta calidade e verdadeiramente accesible para todo o mundo. Entón, para resumir e quedar co máis importante. Primeiro, baixo costo é relativo. Segundo, as aplicacións estrelas son a vixilancia de infraestructuras e a silvicultura. E terceiro, o software intelixente é a clave para suplir as carencias dun hardware máis modesto. E rematamos con esta reflexión que creo que é importante. Que estas ferramentas sexan cada vez máis accesibles non é só un avance técnico. Abre a porta a que máis xente, máis empresas pequenas e máis comunidades poidan xerar os seus propios mapas 3D. E iso cambia non só o que mapeamos, senón quen ten o culer de mapear. Aí queda a idea.